Saúdos e benvidos a Ferrol, o resumo da segunda xornada da Copa Galicia de Ciclocross. Os especialistas nesta modalidade deronse cita no Club de Campo da cidade departamental e a cuarta edición do Trofeo de Ferrol arrancou coa carreira de promoción para rapaces e rapazas que se están iniciando nunha disciplina que cotiza alza. Máis de 200 inscritos nesta cita organizada polo Clube Ciclista Ferrol na parroquia de Serantes, onde xa estaban preparadas as 4 primeiras categorías que compiten na Copa Galicia, o certame que por segunda temporada consecutiva coordina a Federación Galega de Ciclismo. Bandeirazo inicial para os cadetes masculinos, co líder Carlos Canal poñéndose a fronte dende a saída. A primeira xornada da Copa Galicia celebrase o día anterior en Narón. Ali impuxo a súa potencia o representante do Clube Ciclista Maceda, un dos corredores máis prometedores tanto a nivel autonómico como estatal. A continuación entraba en escena os Máster 40 e o portador da camisola de líder, o portugués Antonio Sousa, protagonizaba unha boa saída situándose nas posicións cabeceiras xusto por diante de Iván Vidal, do Muchas Carnes Parente. Outras dúas categorías tamén competían nesta primeira quenda de saídas. Nas rapazas cadetes, as especialistas do Maceda tomaban o mando. Noela Sá, vencedora o día anterior en Narón, levábase a roda a súa compañeira Antía Martínez. En a terceira posición ubicábase Aida González, con Andrea García do Cambre resistindo a aceleración das ourensás. Non podía seguir ninguén a Carlos Canal na carreira cadete masculina. Na segunda posición asentábase Mario Fernández do Clube Ciclista O Rosal. En a terceira temos o corredor que protagoniza este cambio de ritmo, Marcos Lema, tamén da estructura de Maceda. Algún que outro contratempo no circuito de Serantes e moita emoción na carreira Máster 40. O grupo de cabeza con Guillermo Álvarez do Fornelos, José Antonio Pazos Ñaca do Muchas Carnes Parente e o portugués Sousa. Este trío íase xogar a vitoria nas dúas últimas voltas. O desenlace que non ofrecía moitas dúbidas era o cadete con Carlos Canal presentándose na liña de meta con máis dun minuto e medio de vantaxe sobre Mario Fernández. O Maceda tamén ia gañar entre as rapazas, pero a falta dunha volta restaba por saber se faría Noela Sá ou Antía Martínez. A incógnita quedaba despexada cando Noela dixo basta. A fatiga apoderábase da triunfadora da primeira xornada, unha corredora de primeiro ano a quen lle pasou factura a acumulación de esforzos. Superada esta crise, Noela volvía a subirse á bicicleta para buscar a liña de meta, hacia que se dirixía José Antonio Pazos Ñaca comandando a proba Máster 40. Subida de contrameta para Antía Martínez, que en Ferrol ia inaugurar a súa conta de vitorias nesta temporada. Primeira clasificada cadete feminina ciclista do Maceda. E primeiro Máster 40 José Antonio Pazos Ñaca do Muchas Carnes Parente. Exhausta remataba Noela Sá no segundo posto en cadetes, mesma posición que o tamén líder o portugués Sousa nos Máster 40. En cantos Máster 50-60, Javier de la Fuente do Betanzos voltou a mostrar a súa superioridade. Un dos grandes dominadores desta categoría a nivel español non deu marxa sorpresa en Ferrol. A auga ia ser un elemento fundamental no resto desta mañá de ciclocross. Arrancaban os Máster 30, saída apretando os dentes para facerse cunha boa posición. En a primeira situábase de inicio Juan Bello da Asociación Galega de Ciclistas, co líder Luciano Carretero seguindo a súa estela. Conta atrás para as mulleres Elite Sub-23, con Irene Trabazo do Río Miera locendo o mallot de líder. Comezaba a proba a raíña feminina e a marinense Trabazo, que saía por todas coa súa principal rival, Isabel Castro do Fornelos, vixiándoa moi de cerca. Aquí íamos ter servido un duelo que resultaría apaixoante. Tamén entraban en acción as juniors con Marta Vila e a líder Sara Trigo tomando a dianteira. Nos Máster 30, Luciano Carretero adiantaba a Juan Bello, que era alcanzado por Andrés Calvete, outro representante do Cambre Renault Caeiro. Pouco despois, ao líder Carretero ia se unir ao seu compañeiro de equipo Calvete. Os dous xa foran os máis fortes a xornada anterior en Narón.
Vamos a carreira elite sub-23 feminina con Irene Trabazo tensando a corda e Isabel Castro resistindo o ritmo da corredora de Marín. Un pulso xeneracional entre Trabazo, debutante na categoría, e a experimentada ciclista do Fornelos. Repitábase o duelo da primeira proba do calendario autonómico cando Trabazo venceu por escasos segundos sobre Castro. A marinense abandonou esta campaña disciplina do clube de toda a súa vida o Marín para enrolarse no proxecto cántabro do Río Miera. Non conseguía Trabazo distanciarse de Castro e a do Fornelos, baixo a chuvia, sentíase cada vez máis cómoda. Por detrás das dúas primeiras rodaban a parella do Cidade de Lugo formada por María José Gómez e Sandra Moral. Tamén pertence ao conxunto lucense Sara Trigo, a líder da competición junior. En Ferrol íase quedar lonxe da vitoria, sendo batida por Marta Vila. Mentres que a terceira praza nesta carreira junior era para a corredora do Coruxo, Carlota Cañamero. Entre os Máster 30, Andrés Calvete non agardaba polo seu compañeiro de equipo, polo líder Luciano Carretero. Invertíase a orde da primeira xornada, na que Calvete quedou segundo por detrás de Carretero. Chegándose ás últimas voltas e continuábamos sen novidades no cara a cara entre Irene Trabazo e Isabel Castro. Sempre a marinense do Río Miera en cabeza e a representante do Fornelos convertida na súa sombra. Castro que cada vez metía máis presión a líder. Nos Máster 30 estaba a piques de confirmarse un novo dobrete do Cambre, con Calvete primeiro e Carretero administrando a súa marxe na segunda posición. Este circuito do Clube do Campo na parroquia ferrolá de Serantes, cada vez con máis auga. En esas adversas condicións, Isabel Castro pasaba o ataque e superaba e deixaba de roda a Irene Trabazo. Non podía a marinense co ritmo da do Fornelos e tiñase que conformar coa segunda posición. Instantes finais desta quenda con Andrés Calvete festexando con adicatoria especial o seu triunfo Máster 30 nas juniors. Marta Vila do Fornelos asinaba unha incontestable victoria e nas mulleres elite sub-23 chegaba eufórica Isabel Castro, gañadora con medio minuto de marxe sobre Trabazo e Sandra Moral. A chuvia alcanzou a categoría de diluvio no inicio da carreira elite sub-23 masculina. Comezaba a proba raíña e facía o colíder elite Mauro González, abrindo gas dende o principio, e colíder sub-23 Raúl Fernández na segunda posición. Tamén participaban neste último turno os juniors con esta explosiva posta en escea. A camisola de líder desta categoría correspondía a defendela a Pablo Álvarez, ciclista do Cambre, que protagonizaba unha boa saída. Nestes primeiros compases, Roy Domínguez da Fundación Óscar Pereiro tiraba do grupo de cabeza con Jorge Suárez, Guillermo García e o líder. Non concedía ni un instante de tregua Mauro González a fronte dos elite, con bastantes problemas. Intentaba por detrás non ceder Raúl Fernández, e no terceiro posto situábase o luso Víctor Santos. Estamos os juniors con Guillermo García tentando rachar a proba e seleccionando o grupo dianteiro, un cuarteto no que tamén entraba Adrián Barros do Coruxo de Vigo. Novidades, mentres tanto, nos elites sub-23, co campeón portugués indo a máis, executando este cambio de ritmo para abandonar a compañía de Mauro González. O de Salvaterra aguantaba o ataque, pero esta aceleración a quen ía a pasar factura era o líder sub-23 Raúl Fernández, o ciclista do Fornelos, sufrindo nesta zona de subida e cada vez tendo máis preto o portugués Roberto Ferreira, outro representante do país veciño. Continuaba co seu plan de marcharse en solitario, pero resistía Mauro González e os dous íanse unir, establecendo un dúo que dominaría a carreira. Un trazado exixente, o da parroquia de Serantes, e a súa dificultade que se vía incrementada polo barro. A ofensiva do portugués Santos disminuía a súa intensidade e Mauro González pasaba a asumir o control. A terceira praza por detrás saera propiedade do luso Ferreira, rodando con case un minuto de desvantaxe respecto aos dous primeiros.
o tete a tete entre Mauro González e Víctor Santos. Noqueo de Salvaterra, gañador o día anterior en Narón. Amosábase sólido, marcando ritmo e desgastando pouco a pouco ao campeón luso. Achegábase un momento clave, o que imos a vivir a continuación. Santos empezaba a ir ao límite e non ia desaproveitar os síntomas de debilidade Mauro González. Nesta rampla ten que botar man árbore o portugués Santos. Decátase Mauro González, que lanza un ataque sostido que sería definitivo. A 2 voltas para o final, a diferencia sobre o terceiro Ferreira. Xa pasaba ampliamente do minuto. Monos cos juniors, porque o líder Pablo Álvarez subía estas escaleiras xunto a un elite. O ciclista do Cambre ocupaba a primeira praza da súa categoría, pero con tan só uns segundos de diferencia con Jorge Suárez, do Cidade de Lugo. Barro, moito barro, o elemento máis característico do ciclocross, e sobre un terreo cada vez máis pesado Mauro González seguía a torturar a Santos. O de Salvaterra sabía que era momento decisivo e o luso que finalmente ia ceder. Xa na última volta cos juniors e Pablo Álvarez buscando a liña de meta. Unha mínima vantaxe sobre Jorge Suárez. Non podía levantar o pé o líder, que chegou á recta final co tempo xusto para erguer os brazos e celebrar o seu segundo triunfo na Copa Galicia. A 5 segundos entraba en segunda posición Suárez e nos elite Mauro González coa victoria no peto. Último esforzo para o líder da categoría raíña, que saiu vitorioso do man a man con Santos. O portugués do equipo Xarao ia rematar segundo. En a cuarta posición Raúl Fernández, reforzando o seu mallot de líder sub-23. E tras case 57 minutos de batalla sobre o barro, impoñíase Mauro González. Segunda victoria na Copa Galicia para o de Salvaterra, superando en 29 segundos a Víctor Santos, nun minuto e 29 a Ferreira e en 2:15 a Raúl Fernández. Deportividade e moito barro nesta espectacular proba en Ferrol. Saúdo dos 3 primeiros clasificados, e así remataban as bicicletas no circuito do Club de Campo. Ímonos ao podio. En Máster 50 vitoria de Javier de la Fuente. En Máster 40 o triunfo de Ñaca. En Máster 30 Andrés Calvete, tomando doblete para o Cambre. Nas cadetes a vitoria de Antía Martínez, o seu compañeiro de equipo Carlos Canal en cadete masculino. Marta Vila do Fornelos, vencedora junior. Menor junior masculinos, Pablo Álvarez do Cambre, que reforzaba o seu liderado. No podio sub-23, no máis alto, Raúl Fernández do Fornelos. A súa compañera de equipo Isabel Castro, gañadora elite sub-23 feminina, e Mauro González, que repetía o triunfo da xornada anterior en Narón. E ata aquí o resumo do cuarto trofeo Ciclocross de Ferrol. Gracias pola súa atención e ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.